Tamén manda carallo. Moito recorte, pero claro, todo do mesmo lado. Os traballadores, a sanidade, a cultura. E mentres veña paladas de cartos pa a banca. Ai. Paso. Últimamente xa ni me conecto, porque entrar en chusa a mirar as noticias, joder, agarro un cabreo e unha depresión que nin Dios. E tan ganas hasta de darse de baixa da DSL. Porque lle robamos o vixiño, que senón... Vai anos que levamos coa puta crise, Veña, unha tras outra, ainda faltará o peor. Cal será a próxima catástrofe que nos vai vir en riba? Pois, pódese. Isto non é o que parece, Eu flipo. Mira para a radio, revolucionario. Mira para a radio, pon comunicando. Non saímos do lixo, nin falta que fai. Non saímos do lixo, sabes, chorbo, isto é o que hai. Mira para a radio, hippie do carallo. Mira para a radio, pon comunicando. Non saímos do lixo, nin falta que fai. Non saímos do lixo, sabes, chorbo, isto é o que hai. Estes son Antón e Remedios. Ao pouco de casar, tiveron o seu primeiro fillo, un rapaz san, en apariencia, normal. Normal de todo. Facía as súas tranadas, como a todos os nenos. Pero un día, algo lles fixo sospeitar que aquel neno era algo especial. Sería cando tiña lá por 5 anos, máis ou menos. Lembro que non quería poñer o cinto. Sempre quería levar tirantes. E arredemo que tiña que levar tirantes. Ese foi o primeiro sinal. Pero aos poucos, o rapaz empezou a cambiarlle o carácter. Fíxose máis rebelde. Moi rebelde, moito. E para que comera... Veña, toma un pouco. No vamos a hacer nada ya. Tóqueme usted las narices. Foi entón cando se decataron de que o seu fillo estaba sendo posuído por un ex-presidente da Xunta. Efectivamente. Por el. O vello, xa saben. Os extraños episodios aumentaron, non só na casa, senón tamén na escola. Na escola moi mal, todo ceros. Home, normal, non se lle entende nadiña. Llevamos unos meses en los que cada semana caen 3 o 4 representantes de ETA. Elixeron o delegado de clase, eso sí, lembraste. Sí. Aí sí, pero non ia tan mal. Sí, pero montou unha cuchipanda ali, para todos. Marisco, empanadas, Coca-Cola, todo pajo, Ata chamou a Juan Pardo para que cantara. Sí, é verdade, sí. E díganos, Antón, Remedios, como levan vostedes? Cambiou moito a súa vida familiar? Cambiou. Agora todo ten que ser a gusto del. Senón mima, que berrinches. Por exemplo, na casa, na televisión, só se pode ver a galega. A galega nada máis que a galega. Sí, só se lee a Coz de Galicia. E cos veciños uns jaleos. Porque non pode ver a ninguén por esta rúa, non pode ver a ninguén. El di que a rúa é del. Que a rúa é del e acabouse. Pero no le consiento a este señor que acaba de hablar que me dé lecciones de nada. Unha situación ben difícil, polo que vexo. Un sin Dios, meu amigo, un sin Dios. Isto non é vida miña, nada. Pois prepárense,
porque lles imos dar unha alegría. O programa ven de contactar co padre Pellegrini, a máxima autoridade en exorcismos do Vaticano. E accedeu a practicarlle un exorcismo ao seu fillo hoxe mesmo. Que pasa? Non están contentos? Non queren librarse desa posesión? Home, total, para qué? Para que o posúa outro peor que el? Mira, mellor deixar as cosas como están. Ollo, o neno será un tirano, non lle digo que non. Pero... polo menos é dos nosos. Diario dun estudante revolucionario. Son malos días para o país. Crise económica, ideolóxica, moral... E a mocidade, en vez de comprometerse políticamente, aborrega co fútbol. Que noxo me dá, o opio do pobo. E por riba o Celta non sube nin pa Dios. Non é doado ser estudante revolucionario, non. Onte suspenderonme un exame só por citar a Lenin. Vale que era o exame de frauta de primeiro de magisterio, pero... que estética sen ética, E xusto cando me fago conta premium para me baixar películas norcoreanas, van os yanquis e chapan Mega Blob. Casualidade? Non creo. Por sorte, cando a sociedade nos asfixia, sempre podemos fuxir aos campos do país, onde ninguén te xulga, nin te marxina, nin... Viches, Adrián, estes da xunta están acabando coa natureza. Queren poñer 4 incineradoras novas. Que che parece? Pareceme poucas. Unha terrible crise económica está a castigar o país. As caixas afunden, os concellos arruinados. Que podemos facer, capitán? Coa muller e co diñeiro non se xoga, compañeiro. Capitán Xaceta, a presión dos medios de comunicación está a facer estragos entre a mocidade. Milleiros de rapazas caen na anorexia. Socorro, capitán. O comer e o rañar, todo é empezar. Capitán Xaceta, Al Qaeda planea atentar en Compostela. Ameazan con lanzar unha bomba nuclear. ¡Bomba! Un movimiento moi Pois sexy. xa está ben. O sea, sempre ten que sair pola tangente. Non sei, estou empezando a pensar que vostede non ten poderes. Sí, porque é moito falar, pero nunca vimos facer nada extraordinario. Ai, non, está de seguros. Sí, sempre está aí, sentado no mesmo asento, bebendo e fumando. E claro, sabedes de moita xente que des que entrou a lei do tabaco, teña collóns a fumar nun bar. Hostia, pois leva razón, Perdoe por duvidar de vostede, capitán. Por esta vez pase. Marcelino, podías poñer outra ronda, se ves que tal. Digo por se te aborres. E a continuación, Telejaita convida a que escachen da risa con Os Gallejos, humor do país. Hola, podo axudarvos? Buenas, señorita. Nós viñamos a nos anotar ao campeonato de tute, a Asociación de Veciños.
Pero debemos de nos confundir de planeta. El mundo al revés. Imos para casa Maruja a ver onde nos fomos meter. Non, é que houve algúns cambios aquí, entón este edificio agora está ocupado por nós, por os indignados. Ah, quita lercha! Pero Maruja, tocaume! José, pero que tes? Non oiches, son os indignados, esa enfermedade dos drogaditos. Iso son os infectados, José, Ten que perdoar, Quizás lle sorprenda este dato, pero aquí onde nos ve, nos moi listos non somos. Como non fomos á escuela? Xa. Pero non se teñen que preocupar, porque a súa experiencia é tan válida como calquera formación académica. Por que non se queda na asamblea? Que seguro que as súas opinións valen para moito aquí. Que hoxe é viernes, e nos os viernes... Que facemos os viernes, Maru? Pois sentamos na solaina da casa a mirar para a xente con desconfianza ata que empeza a luar. Tamén é verdad. Pois quedamos, que cona. Pois genial. Senten onde cairán, Veña. Todo listo? Ben, eu como representante do Comité da Vila do Movemento 15M quería agradecervos a todas e a todos. Como? Pero a que manda unha tipa? José, son modernos, teñen as súas cousas. El mundo al revés. Cala, cala! Xosé, Maru, xa tens algún problema? Ninguno, sí, jefa. Así va a ir de carajo o movimiento. Ben, como ia dicindo, quero agradecervos a vosa presenza e a vosa colaboración porque aquí sodes todos benvidos porque este movimento aboga pola revolución máis aló das siglas políticas, iso sí, sempre dun xeito pacífico. Aquí non queremos violentos. Mira, Maruja, moito compromiso, pero logo mira como se escaquean todos. A mí que me registre! A mí tamén. Eu, como ia dicindo, estou orgullosa de atopar un movimento onde todo o mundo ten o seu sitio. Os homes, as mulleres, os de dereitas, os de esquerdas, os gays, os heterosexuais, as lesbianas... José, son lesbiana! Maruja, por favor, a que ven ese prejuicio? Estás me avergonzando. Que máis dá se son de outro país? O caso é que veñan trabajar e non roubar, como os negros. Eu o que pedía, por favor, aos asistentes é que se comportaran cun pouquiño de respeto, porque aquí as actitudes reaccionarias, pois como que non as queremos. Non me faz moito caso, pero iso é por nós, José. A mí que non me mire. A mí tampouco. Por favor. Por favor. Mira, indígnese de verdade, mira. Este está cambiando o color da Que é unha enfermedade, Maruja, é unha enfermedade. Xa ten cara de unha do sol. Veña, banda xa, Fora daqui ou matos! Mire, aquí ven esa violencia verbal. Ai, non sei, perdón. Ai, 10 anos de meditación e de yoga é total para perder así a calma, perdón. Descúlpenos, por favor. Se vostedes desexan coller a palabra... Por favor, perdón. Eu só digo que, mentres estades aquí facendo o mollo, o alcalde ha de ter un mosqueo de moito carallo. Esa logo viñen as eleccións, E os primeirinhos que vayan ali co conto a se chivar do resto. E a poden un puestiño no consello, así. Unha diputación que é moito mellor. Creen que iso nos importa? Non, diso nada, aquí estamos todos comprometidos coa mesma causa, E ninguén se vai vender por un cargo. Non si, compañeros e compañeiras? Non si? Non, pero... pero... Onde saides vos, putos enxendros? Destrutores! Que sodes?
Policías encubertos. O do CNI, o do CIA. Que sodes? Somos gallegos! Sorprendente xiro na rebelión dos indignados galegos. Hai unhas horas abandonaron o edificio municipal ás carreiras. Algúns deles foron directos á perruquería a cortar o pelo, mentres outros facían cola no despacho do alcalde ou na deputación. Cago nos hippies. Mira como cando queren ben que corren. Que desgracia de juventud, José. Eu cada vez que os vexo falar así, con ideas, con orgullo, con ilusión. Pero quen carai se cree que son? De verdad que me entro en indignación. A mí tamén, Maruja. De carajo. Ai, Maruja. Contagiáronnos. ¡Estamos indignados! Estamos todos? Ben, imos comezar ca sesión. O primeiro demos a benvida a Gutiérrez, que se incorpora hoxe. Graciñas, espero estar a altura. Seguro que sí. Asunto do día. Elaboración do programa do Festival Galicia Musical a celebrar en agosto na Cidade da Cultura de Santiago de Compostela. Lembren os obxectivos fundamentais. Fomento do talento galego e, sobre todo, austeridade. Ben, eu teño preparadas algunhas propostas con os David Bisbal. Moi boa proposta, Varela. Pero a min gustan os rapaz, pero non será moi caro. Que pode ser? 200.000 euros. Por aí vai. Ademais, falle falta que se acaba de divorciar da lercha esa. O mozo ben o vale. Máis propostas? Algún artista máis? Isabel Pantoja? Varela. Está vostede en racha. Anotadísimo. Pero dino en serio, esa muller ten un caché que é unha barbaridade. A pobre Isabel está ter problemas con xustiza e lle faltan os caretiños. Igual podíamos arañar uns centos de milles da partida de museo. Moi ben pensado, moi ben pensado. Hai que apoiar a muller, que carai. A feministas van nos gañar a nos. Pois só nos queda un día de concertos e xa estamos pelados de cartos. A quen traer? Julio Iglesias. Pero se non temos un peso. Bueno, Julio é da casa. Seguro que o presidente ben fai a vista gorda. Pois iso é todo, señores. Nora boa. Pero un momento. O evento non se chama Galicia Musical. Que pasa con os grupos galegos? Ai, Gutiérrez. Como se nota que vostede é novo, Por estes casos facemos o de sempre. Montamos unha noche gallega e traemos a Marta Sánchez ou a Luz Casal. A que peor lle vai en Madrid. Vía! Nos imos comer. Se vostede quere preparar unha proposta alternativa para a presidencia, alá vostede. Non ben, mire que hoxe toca a mariscada novillas. Que carallo. Esa é a actitude, Pero lembren, nada de repetir percebes, Austeridade. Graciñas por deixarme o cuarto outra vez, meu. Pasa nada, home. Pero conta que pasou? Víseche tan feliz como moza esa? Guapa non era, pero... Para ti ben valía, non? De sobra. Así que... Como acabou a cousa? Foi a crise. A crise, claro. O mercado laboral, baixos mínimos. E se te la sorte de topar un chollo, e cobrando un soldo de mierda. E sabendo que te poden chimpar a rúa sin compensacións nin hostias. E todo isto mesturado cos alugueiros máis altos de Europa. Non hai amor que poida sobrevivir a iso. Pero de que estás a falar? A crise económica, paspán. Non foi iso que acabou con toda a relación? Non. Que foi que... Fun cagar e olvidei de poñer o pestillo. E claro, xusto cando me estaba limpando entrou ela e veu en bolas. E deulle unha crise. Está en conxo. Xa. Non o culpo, ollo. Non, nin eu tampouco. Poñemos a tele. Dalle aí. Ai, a xente, de logo, está fatal.